Unha semana máis estamos de volta con estas visitas cruzadas. Os protagonistas nesta semana, Kiko Novoa e María Lado, centraránse no seu percorrido por este Museo de Pontevedra no xornalismo e na literatura. Ímolo a descubrir. Acompáñennos. Na desta semana foron visitas diferentes, divertidas, visitas que se convierten en únicas onde Kiko Novoa levou o terreo do xornalismo á arte do Museo de Pontevedra. Comezou o seu percorrido na chuvia oblicua de Caruncho, seguiu pola arte castrexa e prehistoria, pasou por Sorolla, por Asorei e rematou cunha obra de Francisco Vázquez Díaz. Sí, moitas obras. Procurei buscar o paralelismo entre o que é o programa de radio, Alicia Pardiente, a Radio Galega, os medios de comunicación radiofónicos e arte, que, de algún xeito, tanto a arte como os medios de comunicación, os comunicadores, pretendemos tamén contar as cousas desde un punto de vista moi persoal, as cousas ao mundo do que pasa. María Lado tivo moi presente na súa visita á literatura. Comezou nun armario arquiveiro, continuou cun retrato de Aurelio Aguirre, pasando pola familia do anarquista o día da execución, os grandes cadros dos cegos de Castelao, Manuel Quiroga e, para rematar a elixida, foi Maruja Mallo. Sí, porque pensei que eu realmente que non son unha persona moi entendida en arte, son unha persona pues, con unha cultura artística moi básica, pues, sei o que estudiei no instituto e pouco máis, e poucas cousas que fun eu aprendendo ao longo da miña vida. Pensei que eu non podía aportar moito a ese nivel, o que podía era intentar facer conexións con cadros que me resultasen interesantes ou con obras que me resultasen interesantes, facer conexións con algo que eu controlo, que é a literatura. Entón, recomendei libros que eu lín e que por alguna razón me gustaron e que, de alguna maneira, esas obras me recordaron por algo a eses libros que recomendei. Ambos sentironse moi cómodos e calificaron de experiencia única a vivida como guías no Museo de Pontevedra. Pois a verdade é que me senti moi ben, incluso vin que disfrutaba moito facendo, que podería, sabes, botar horas e horas ali falando, e entonces eso, o ambiente era moi agradable, a xente era, pues, estaba como moi atenta, moi participativa, era moi bonito, e eu pasei no realmente ben preparando as visitas, aprendi moitas cousas, e como a min son a persona que lle gusta moito pues, compartir o que aprendo, pues, sentime maravillosamente, claro. Ben, rememorando, eu teño tamén un pasado de guía, entre os cousas frikis que estudei, tamén está o de guía e o de turismo, co cal hoxe rememorei eses vellos tempos turísticos e para min foi super divertido. E compartir coa xente o seu punto de vista tamén sobre a arte, das cousas máis divertidas que che poden pasar. Se che gusta a arte e comunicar, un día como hoxe é fabuloso. Entre os asistentes estaba un dos protagonistas da vindeira semana, Kiko Cadaval, quen quedou encantado con estas visitas cruzadas. Pois a min pareceme unha iniciativa extraordinaria, aínda que tamén hai que dicir que tiven a sorte de que estaban Kiko Novoa e María Lado, que teñen un punto de vista personalísimo. Eu son fan dos dous, de máis anos de María Lado, que tamén é máis bella, mas pareceme dous comunicadores extraordinarios, cada un no seu estilo. Eu penso que o interesante destas visitas é que podemos comportarnos diante dun cadro, dun vestixo arqueolóxico ou diante dunha obra de arte, como facemos sempre, porque nos suxire algo, como conversamos con unha persoa que non é erudita. Non foi o único que quedou encantado. O público asistente coincidou a afirmar que se tratan de visitas moi especiais e que as recomendan a todo o mundo. Bueno, pues quero darlle os parabéns aos organizadores, por un lado, por suposto que ao museo, e aos voluntarios que se prestan a este tipo de visións, porque non cabe duda que nos ofrecen unha perspectiva completamente diferente. Obras que xa coñecías, obras que, bueno, das que tiñas certos datos, pero que a través destes lecturas diferentes, bueno, pues amosan e descubres aspectos completamente novedosos e moi interesantes. Moi personales, en canto ás persoas que fixeron a visita, pero aspectos xerais que, bueno, que abren outras perspectivas, que amplían as visións e os atractivos das pezas. A mí me ha encantado la valoración muy positiva de llevar a las personas
pues una relación de la vida cotidiana con el museo. O sea, lo que me ha gustado muchísimo es la sensibilidad, del sentimiento, la realidad, de que todos los días escucho la radio, de que voy al cine, de que voy al teatro y de repente que esos personajes nos hayan enseñado pues su vida diaria a través de un cuadro. Me encantó pues el empezar la mañana en la radio y empezar el primer cuadro de Caruncho. Me encantó el ver el teatro de Castelao, incluso ayer que hubo en Pontevedra pues una obra de Castelao y ver de repente Castelao desde otra perspectiva. Me ha parecido poner en valor el museo para todos los pontevedreses. E dende este luns se poden escribir nas vindeiras e derradeiras visitas cruzadas. Os protagonistas do último domingo, día 28 de maio, serán Kiko Cadaval, humorista, monologuista e a escritora Iria Collazo. Así que xa o saben, teñen a oportunidade de desfrutar xa por última vez destas visitas cruzadas no Museo de Pontevedra.